Deputados provinciais do Partido Popular instan a Deputación de Pontevedra a crear unha mesa provincial de turismo coa que se debería traballar para desestacionalizar o turismo a marxe das cores políticas ou as ideoloxías e recordan que a marca Rías Baixas funciona grazas ao sector turístico. Nos o que vimos a presentarnos aquí é unha moción donde instamos a Diputación a crear unha mesa provincial de turismo, donde axude a desestacionalizar o que é o turismo. Logo, nós entendemos por que ten que ser unha mesa, porque, como ben dicía o alcalde, cando falamos de turismo, eu creo que as ideas políticas sobran. Logo, nós entendemos que nesa mesa ten que estar o sector, porque teñen moito que aportar e moito que decir, e a veces tamén teñen que criticar e hai que escoitalos. Para Ángel Moldes, nesa mesa deberían de participar tamén os alcaldes dos concellos turísticos. Ademais, o Popular afirmou que esa condición de municipio turístico debería de terse en conta á hora de deseñar o plan concellos. Logo, cando falamos de concellos turísticos, non é o mesmo a súa población no inverno que no verán. Estamos falando que estes concellos teñen que facer un esforzo no seu presuposto para poder dar un servicio, pois un concello, en este caso de 17.000 habitantes, que se transforma totalmente, falaba o alcalde, de máis de 120.000 no verán. Logo, nós entendemos que iso tamén hai que falalo nesa mesa e tamén hai que telo en conta cando se crea ese plan concellos. Os populares fixeron un chamamento a Carmela Silva para que reciba os alcaldes e teña en conta as súas opinións. Ademais, criticaron que Telmo Martín aínda non fora recibido no Pazo Provincial agora que é o alcalde de Sanxenxo e que ten asuntos pendentes co ente provincial como remate da avenida Luís Rocafort.